Moi boas, estou en Vila de Cruces, concretamente na área recreativa de A Carixa, en Merza. Para participar no quinto trail da Carixa, cun percorrido que coñezo bastante ben, xa que sobre todo no mes de agosto adoito adestrar por aquí. Este ano fixeno 5 veces o percorrido. Son sobre 20 km e uns 1000 metros positivos aproximadamente. A carreira fixena no 2020, que ainda era pós pandemia, que con saída con mascarilla e todos separados. Este ano vamos intentar mellorar ese tempo, que era, non me acordo, aparecerá por aí. E senón, pois, se me atopo moi ben, vamos intentar baixar das 2 horas, é o principal. Así que nada, ainda falta bastante tempo, que vin con moito tempo de antelación. Falta 1 hora para sair, así que vamos empezar a prepararnos e a ver que hai por aí, e xa para puñarnos a aquecer. Todos al más arriba, chavales, todos al más arriba, que esto comienza en 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, adiante, o quinto trail da Carixa.
casi kilómetro 6. Acabamos de pasar unha das subidas máis fuertes, polo menos a do primeiro bucle. Xa vou reventado de gemelos, de cuádriceps. A costar. A parte salín frío, aí iba me doendo unha rodilla, pero iso xa pasou. Agora a ver se recuperamos muscularmente. Xa casi kilómetro 10. Según me dixeron, vou cuarto e acabo de ver que o segundo e o terceiro van aí para 100 metros, pero levo o pé dereito, tanto o tobillo como a planta, que me van doendo. Non sei, xa estamos encarando a baixada cara Carboeiro. E depois ven o peor. Subir. Vamos.
No, ya sé. Kilómetro casi 13. Sigo co pé tocado. Creo que estou abrindo. A ver cando un frío como queda. Pero vai molestando en cada pisada. Posición creo que vou terceiro ou cuarto. Non sei moi ben. Así que hai que apretar de todas. A ver que sale. Estaba fresca. Bueno, prácticamente queda a última subida, máis ou menos. Subida hasta o poboado mineiro. Depois xa é unha zona de sube e baixa hasta a meta, creo que sobre 5 km ou así. É a pelos callos. Venga, vamos, vamos.
Pois ata aquí o que foi o Trail da Carixa, con vitoria para Daniel Pazó en 1 hora 50 minutos e 48 segundos e Laura Rosende en 2 horas 20 minutos e 29 segundos. En canto ao meu resultado, acabei terceiro con un tempo de 1 hora 58 minutos e 25 segundos a un ritmo de 5,50 o quilómetro. Os obxectivos máis que cumpridos, xa que conseguín baixar das 2 horas e acadei un terceiro absoluto, co que non contaba para nada, xa que para min calquera podio en trail non é esperado, porque onde mellor me atopo é en asfalto. As zonas técnicas, sobre todo cando se vai pegado ao río, é o peor que levo. Ademais, os días antes estivo chovendo, polo que había pedras que esvaraban máis do esperado, pero por sorte neste trail non hai moito diso. Un aplauso para o podio tamén. Por aquí teño o trofeo dos máis chulos e orixinais que conseguín. As sensacións foron máis ou menos, xa que, como dixen en carreira, saín frío e tiña dor nun xeonllo cando flexionaba, e eses primeiros quilómetros custoume bastante manter o ritmo forte, e foi forte porque tras acabar a primeira subida viña unha zona na que xa hai que poñer en fila de por ser un pouco máis técnica, e xa tiña a lección aprendida da última vez que correra e se fixera ali un tapón que desta vez evitei. Depois sí que fun mellorando en sensacións, a pesar de ir petado de xemelos e cuádriceps, pero creo que era algo normal por ir apretando. Co que non contaba era coa molestia do pé, que era como se me estivese abrindo a planta, cada vez ia máis, pero decidín seguir tirando forte para manter esa posición, xa que igual non volvo a quedar un resultado tan bo non trail. Os últimos 4 km tras o poboado mineiro para min foron unha auténtica persecución, xa que o cuarto viña con ganas de quitarme o posto e eu ia escoitando e vendo cando podía que non estaba moi lonxe. Foron 4 km de sufrimento para min e apretando ao máximo para conservar ese posto, e que unha vez cheguei a Carixa xa puiden respirar tranquilo. O percorrido con saída dende a Carixa comezaba cun tramo de asfalto ata chegar ao arco e meternos xa no monte con unha subida constante bastante longa. Logo vais alternando pequenas zonas técnicas con tramos onde se pode correr moi cómodo. Descenso ata Fervenza do Toixa e imos ao carón do río por unha zona rápida e con algo de técnica ata cruzar a Ponte de Ferro, onde comeza a subida máis dura deste primeiro bucle ata o fotocol. Dende aí, zonas rápidas serpenteando polos bosques ata unha última baixada técnica para chegar á altura do río. E xa dende aí seguimos con outra zona rápida para chegar ao asfalto, poñendo xa rumbo a meta, para rematar o primeiro bucle cruzando un riachuelo sobre uns palés. Arrancamos o segundo bucle cunha forte subida por asfalto, pequeno tramo rápido e nova subida con algunha zona técnica. Volvemos a unha zona corrible e baixada ata Carboeiro, onde chegamos tras unha subida. Dende Carboeiro, baixada ata o río e zona técnica entre pedras. Tras ese tramo, subida constante a máis longa do percorrido. Unha vez arriba, descenso total, primeira zona pola que podes correr e o último tramo xa deslizándote ou axudándote dunha corda para acabar de baixar ata o río. Nova zona técnica entre as pedras e cruzamos o río axudado da corda. Dende aí a segunda subida máis dura deste bucle ata o poboado mineiro. Tras o poboado quedan sobre 4 km moi rápidos de monte con constante sube e baixa ata chegar de novo á meta. A distancia polo reloxo foi de 20,3 km. O prezo por participar ia ser por tramos de tempo, pero finalmente non houbo eses tramos, sendo o prezo final de 22 euros. Os puntos positivos, pois boa información da carreira, diferentes opcións de carreira, a versión de trail completo, ou por parellas facendo cada unha parte do bucle. Tamén hai andaina e carreira para os menores. Localización e entorno moi chulo, un trail moi turístico, pasando pola Fervenza do Toixa, aínda que non se vexa que xiramos uns metros antes, polo fotocol onde sí que se ve a Fervenza, pero os de adiante creo que pouco vimos, e atravesamos o mosteiro de Carboeiro. Zona habilitada para aparcar, voluntarios nos puntos máis conflitivos, 3 avituallamentos intermedios, o primeiro líquido e os outros completos,
avituallamento final tamén completo, marcaxe do percorrido perfecto, non hai duchas, pero están as piscinas o río Carón, e xantar final con empanada, callos, tortilla, queixo, marmelo, agasallo desta camiseta, e máis desta pulseira, que servía tamén para a entrada para o xantar final. E os puntos a mellorar, pois os últimos metros cando saímos do monte e imos pola estrada para entrar de novo na Carixa, creo que se podía marcar un pouco mellor porque non se sabía ben por onde había que ir. Eu tirei por onde fora a última vez, pero cando xa estaba no coche cambiándome, había corredores que ian pola estrada, outros viñan pola beira rúa, sen saber moi ben por onde tirar. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.